te casas en Ourense, pirei a proba primeiro. Se te casas en Ourense, pirei a proba primeiro. Da cacheiriña do porcollo do piño do ribeiro. Da cacheiriña do porcollo do piño do ribeiro. Se vas ao ribeiro, ribeiro da vía. Se vas ao ribeiro, vai por riba da vía. Vai por riba da vía, vai por Ventosera. Que hai unha neliña que é a señorera. Que é a señorera vai roxo mirada. Se vas ao ribeiro, vai por riba da vía. Eu caseime no ribeiro por afamado bombiño. Eu caseime no ribeiro por afamado bombiño. Viola cazando meu sogro soy eu, tiño picotiño. Viola cazando meu sogro soy eu, tiño picotiño. Si vas ao ribeiro, ribeiro da vía. Si vas ao ribeiro, vai por riba da vía. Vai por riba da vía, ven por Ventosera. E hai unha neniña que é a señorera. Que é a señorera vai roxo mirada. Si vas ao ribeiro, vai por riba da vía. Agora xa non se leva a pedir as fillas aos pais. Agora xa non se leva a pedir as fillas aos pais. Entra pola porta dentro meu sogro, que tal llevai? Entra pola porta dentro meu sogro, que tal llevai? Si vas ao ribeiro, ribeiro da vía. Si vas ao ribeiro, vai por... O acto de presentación da campaña das 1000 festas máis para a lingua galega, levado a cabo en Redondela, iniciouse cun auditorio ateigado pola enorme cantidade de xente que despois de varias horas de espera poideron acceder a un asento no auditorio. Debido a foro limitado, non houbo posibilidade de dar cabida a todas as persoas interesadas en asistir ao acto de homenaxe a Fito, integrante desaparecido do grupo A Roda, no que tamén participaba parte do grupo Treixadura. Boa tarde, señoras e señores. É un placer para min estar hoxe aquí presentando un acto de exaltación do galeguismo nos espazos de ocio e nomeadamente no ámbito das festas populares, porque foi en Redondela onde hai moitos anos se iniciou a campaña das 1000 festas máis para a lingua galega da man de Xosé González, compañeiro de traballo no Concello e verdadeiro artífice destas iniciativas que a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia recuperou. Cando a música se expresa na lingua propia dun país, adquire unha forza máxica capaz de mobilizar esa parte máis íntima de todos nós, que son os sentimentos. A música sempre foi a maneira que o pobo galego tivo para expresar a saudade e a fouteza do sentimento colectivo. A creatividade do noso pobo foi tal que o cancioneiro popular galego é un dos máis ricos dos povos de España. E isto non é unha afirmación miña, senón de cualificados historiadores e musicólogos que teñen estudiado estes temas. Treixadura e Roda son a representación exponencial dunha tradición viva que sigue gustando e coa que se identifican moitas xeracións. Esa é a proba máis palpable da forza da nosa música. Eles representan os rexos esteos dunha cultura que resiste os ventos que veñen de fora e que provocan a marxinación do noso patrimonio cultural e lingüístico. Somos un pobo forte e ao tempo somos un pobo frágil. Forte porque a nosa xenética aniña o sentimento necesario que precisa o pulo creativo para abrollar. Frágil
porque nos deixamos seducir por discursos foráneos que nos crean distintos e variados complexos culturais. Esta campaña que hoxe presentamos pretende recuperar o orgullo de manifestármonos galegos plenamente, sen ataduras mentais que xustifiquen o desprezo polo propio e o entusiasmo polo alleo. Foi en tempos difíciles, ben difíciles, cando a nosa música acadou prestixio internacional ocupando primeiros postos das listas de éxitos. Estoulles a falar da década dos 60. Naqueles anos, a música galega lixeira, era respectada máis aló da Canda e do Padornelo, no Levante, en Andalucía, na Meseta Castelá, nas ribeiras do Douro e do Ebro, en povos e cidades ben afastadas de Galicia. Cantábase e bailábase a música de Andrés do Barro, de María Hostiz, de Juan Pardo, dos Relámpagos e mesmamente de Julio Iglesias, que a pesar de que utilizaba moi malo galego, sempre metía un pequeno parágrafo en algunhas das súas cancións. Radio Nacional emitía desde o seu centro emisor en Madrid un programa para toda España titulado Pandeirada, dirixido e presentado por Torre Iglesias, unha emisión radiofónica que popularizaba a música galega fora da nosa terra. Eran tempos dun éxodo masivo a Europa. As colectividades galegas reforzaban os seus sinais de identidade a través da música, orgullosos de saberense integrantes dun pobo que tiña grupos musicais de proxección internacional como eran os Tamara. Hoxe as cousas mudaron moitísimo e as expresións musicais son rotundamente distintas. Os medios de comunicación poñen a disposición do gran público músicas de todo o mundo. Os ritmos caribeños amenizan as nosas festas, desterrando a posibilidade de outras expresións e modalidades musicais que complementan as súas melodías con acento de galeguidade. Xente nova que precisa de oportunidades e escenarios de festas ou verbenas para seren coñecidos. En definitiva, a campaña das 1000 festas máis para a lingua galega que hoxe presentamos en Redondela quere ser unha proposta para integrar en igualdade de oportunidades cancións e actuacións en outros idiomas sen pretensión excluinte. Don Xosé González Martínez, secretario da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, fixo fincapé nas medidas programáticas que definen a campaña presentada. Primeiro, hai anos que vimos insistindo perante as corporacións locais para que, a máis de asumiren as propostas desta iniciativa, se apliquen na pedagogía de explicárllelas ás comisións de festas parroquiais. Se non se exerce o magisterio desde estas institucións básicas, o proceso de normalización da nosa cultura e da lingua será moi lento. Segundo, é fundamental que no marco da liberdade das decisións que teñen as entidades privadas, estas asuman con autenticidade os postulados do ordenamento xurídico galego en orde a conseguirmos unha sociedade máis galeguizada. Hai que abandonar de vez ese discurso vitimista de transferirlle a culpa do que lles acontece a uns ás administracións públicas como se nós non tiveramos nada que dicir. Cada cidadán fai parte das institucións públicas, porque o seu funcionamento depende dos electores. A coherencia ou incoherencia das nosas actitudes persoais, sumadas todas elas, poden mudar o estado das cousas ou impediren que o proceso galeguizador avance. E terceiro, as empresas que interveñen no mercado das contratacións tamén teñen a súa cota de responsabilidade. Apelamos a elas para que contribúan a crear país a partir dos valores patrimoniais nos que inciden por activa ou por pasiva. Corrixir os seus comportamentos na oferta dos seus servizos correspóndelle ás organizacións que os demandan, é dicir, as comisións de festas, que deberán ser exixentes no cumprimento dos contratos dos que falaremos a continuación. Resumindo, Galicia será máis galega na medida en que todos nós nos impliquemos nesta grande tarefa. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, recordou que esta campaña leva anos programándose por toda Galicia da man da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística e co apoio permanente da Xunta de Galicia.
E podo lles dicir que estas 1000 festas máis, aínda hai ben pouco, enchían un pabellón moi grande de xente, por exemplo, na cidade de Lugo, nun lugar tan distante. Case todo está dito, animar as comisións, aos cidadáns, a que cada vez fagamos unhas festas máis nosas, unhas festas onde teña máis presencia a nosa lingua e a nosa cultura. Así o queremos proxectar dentro da Consellería de Cultura e Educación e dentro do Goberno da Xunta de Galicia. Para iso terán sempre a nosa colaboración e para iso estaremos sempre apoiando, para que en cada unha das 14 parroquias de Redondela tiñamos unhas festas máis galegas. Créanme que por moito que o repitamos, nunca será suficiente pensar en que busquen a peculiaridade da súa parroquia, a súa fala, a súa forma de comportarse. A festa da coca só hai en Redondela, e cando falamos da coca en calquera parte de Galicia, todo o mundo sabe onde hai que ir e onde temos que celebrala. Créanme que eu non son daqui, que cada vez teño máis gana de coñecer a Igrexa de Cedeira, porque eu non sabía de quen era o arquitecto desa fachada. Cando pase por ali cerca, irei vela seguro. Saben por qué? Porque agora sei quen foi o arquitecto. Iso é o que temos que buscar. Axúdenos a buscar a peculiaridade e a impulsar as nosas festas, a nosa cultura e a nosa lingua. Moitas gracias e moi boa tarde a disfrutar da roda e de Treixadura. O concelleiro de Cultura do Concello de Redondela, don Julio Alonso Monteagudo, recordou como as festas populares foron ao longo dos últimos anos perdendo as súas singularidades. Redondela é un concello festeiro, botando unha ollada a este mes de maio que está a piques de rematar, vemos que nin o mellor dos oradores sería quen de rebater esta afirmación. Os choqueiros gustamos da troula, festas patronais nas 14 parroquias, festas gastronómicas, entroidos a pares, Corpus Christi e Coca nun 2x1, festivais de música, títeres, curtas, etc. Certamente, o número e a calidade das nosas festas é coñecido alén da nosa comarca, mais, cando se fala das festas, sempre hai alguén ao teu lado que di aquilo de non hai festas como as de antes. E certamente, no imaginario, as festas que viviches nun tempo pasado, cando eras moi novo, son mellores, pois as festas son fundamentalmente para a mocidade. E ese recordo de cando un era mozo vai ligado tamén ás tradicións e costumes daquel tempo pasado. Cando lemos antigas descripcións de festas e romarías, os seus autores sempre chegan a esta mesma conclusión. Calquera festa pasada foi mellor e as tradicións vanse perdendo. Ramón de Arana, falando das romarías ferrolás en 1905, xa se queixaba nestes termos, sinalando que, si se comparan as romarías actuais coas anteriores, a metamorfose sufrida nos populares costumes é moi grande. E dicía, as romerías de hoxe teñen caracteres que puideran denominarse cosmopolitas, alleos en absoluto aos peculiares da localidade, e que nun tempo constituíron o seu máis prezado encanto. E concluía afirmando que as romarías son, na actualidade, fecundos sementeiros de accidentes desagradables, con intervención obligada da meremérita. Estamos falando, como digo, de 1905, e xa se estaban queixando, como digo, destas cuestións. As festas reflicten a sociedade na que se desenvolven. O antropólogo Marcial Gondar, no seu libro Crítica da razón galega, analiza os elementos que interveñen na festa desde o punto de vista antropolóxico e cultural, sinalando que nada é bucólico e gratuito nela, senón que conflúen toda unha serie de intereses que marcan os comportamentos e actitudes dos homes e mulleres que nela participan. As institucións, sabendo todo isto, temos que ser garantes do grande patrimonio recibido ao longo do tempo. E para iso é preciso conxugar tradición e diversión. 1000 festas máis para a lingua galega. Para dar entrada á actuación do Grupo A Roda, interviu Alfredo Dourado. Agradecervos a todos estar aquí, sobre todo a Asociación de Funcionarios por a Normalización da Lingua Galega e o Concello de Redondela por convidarnos aquí hoxe a lembrar a figura do meu pai, de Fito, do Eixe da Roda, e tamén agradecer ao Grupo Treixadura que van cantar connosco unha canción moi mítica que todos sabedes, ademais, despois eles algunhas das súas cantigas. Xan vai coller leño ao monte, xan vai a compoñer cesto, xan vai todas as viñas, xan vai a paña o estercol,
e levo polo muiño e trae un estrumo corteño e vai a ponte por auga e vai a misa cos nenos e vai o leito e o caldo xan en fino xan completo deses que a cada muller lles conviña un polo menos pero cando mos causa case sempre a do bombero pero cando mos causa case sempre a do bombero e facer tunada Pepa muller do xan que sabemos mentras seu home traballa ela lava os pés no rego cantalle as pulgas ao gato peite os longos cabelos botarles fillo as galiñas marmuraco a irmán do prego mira se hai ovos no niño bota mollo os maceiros el ambanata do leite e se pode bota un neto ta comadre que agachado traio embaixo do mantelo e cando se ampona a noite chega cansado e famento ela xa esperan tras mantas e o velo entrar dille quedo por Dios non falles moito que me estou mesmo morrendo que me estou mesmo morrendo que me estou mesmo morrendo Foi Toniño o que falou en nome de Treixadura, manifestando o seu apoio á campaña de promover a utilización da lingua nos espazos festivos. Quixemos deixar pasar a oportunidade e vir, porque a causa ben o merece, porque nos, dentro de pouquiño, haberá 25 anos que nos juntamos no muiño de Delio aí arriba a cantar. Fixémoslo sempre en galego con moita naturalidade porque o que sabemos facer, simplemente. E quixemos ser pois como somos agora, simplemente gaiteiros. Entón, hoxe non podíamos estar todos, pero como vos digo, dixemos, bueno, pois, e por que non vamos a estar unha representación os do sur, que nos queda máis cerca, decidimos vir e acompañarvos. Ímolo facer de un xeito un pouco especial e descoñecer como é Treixadura cando non está de concerto. Entón, pois o que ímos facer despois vai ser xuntarnos por aquí, así sin micros e sin nada, e cantarvos as cousas que nos gusta cantar cando non é Treixadura en concerto. Non chasquero, navizado de unha vale, non chasquero, que me poden facer male, que me poden facer male, ai alero, ai alalo, ai casi vas no río a lava, mata la ropa que a poder rachar, que a poder rachar, que a poder romper, marica si vas o río a beber, non chasquero, castañas no teu magosto, non chasquero, que me cheiran o chamusco, que me cheiran o chamusco, ai alelo, ai alalo, marica si vas o río a lava, non falta la ropa que a poder rachar, que a poder rachar, que a poder romper, marica si vas o río a beber. A ver los bailadores, que ven baila, a dos zapatos baixinho, que ven baila, ai na beira do camiño, ai na beira do camiño, ai alelo, ai alalo, marica si vas o río a lava, non falta la ropa que a poder rachar, que a poder rachar, que a poder romper,
se vaso arriba beber. Que ben baila, a da chaqueta redonda, moito millor bailaría, se a tivera máis longa, se a tivera máis longa, ai alelo, ai alalo. Marica, se vaso arriba la hora, non baja la ropa que a poder rachar, que a poder rachar, que a poder romper. Marica, se vaso arriba beber. Rematou o acto nun ambiente festivo con cancións interpretadas conxuntamente pola Roda e Treixadura e coreadas con entusiasmo polo público, demostrando que Galicia sempre terá 1000 festas máis para a súa lingua. Que eu andaba co grego nas viñas, muraban as miñas veciñas que eu andaba co grego nas viñas. Iso é verdade, eu non o nego que eu así na loitas co grego. Iso é verdade, eu non o nego que eu así na loitas co grego. Digo! E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toque naquela cousiña. Pausa, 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 e non me toque naquela cousa. E pausa, pausa, siña, e non me toque naquela cousiña. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo facía moi ben, no seu carallo non mata ninguén. O Manolillo facía moi ben, no seu carallo non mata ninguén.